Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas. E Concello de Sanxenxo. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas. Que tal? Como están? Sexan benvidos unha semana máis a este Verán, Verán, o programa máis refrescante e divertido desta época do ano, realizado e producido pono canal Rías Baixas, un programa no que tamén colaboran Localia Vigo, Televisión de Ferrol, Canal Ribeira Sacra e Telemiño. Hoxe, neste Verán, Verán, falaremos de numerosos asuntos, falaremos do camiño portugués, estará connosco o actor Manuel Millán e tamén as pandereteiras de Verducido, todo na compañía das mellores festas. Estaremos nos xoves de Codas, no Carme da Illa de Arousa e en moitos máis eventos a nivel galego. Antes de nada, lembrarles tamén o noso Facebook, tomen boa nota, facebook.com/programa Verán Verán. E agora sí, tomen asento porque xa comezamos. E abrimos este Verán Verán dende Sanxenxo, aquí ao ladiño da praia da Panadeira, falando dunha das festividades que máis se celebra na nosa terra, falando das festas do Carme, concretamente nun lugar con moita tradición e ben bonito, como é a Illa de Arousa. Ata ali xa chegou o noso compañeiro David Valverde, que nos trouxo a seguinte reportaxe. Bos días, Silvana. Así é, atópome nas festas do Carmen na honra da Virxe do Carme aquí na Illa de Arousa e xa teño detrás miña os barcos engalanados para comezar a procesión marítima que sae dende aquí e que se leva celebrando dende 1949 na Illa de Arousa. There's something in the way the world smiles at me today. It's a brand new start. Makes me wanna pray. It opened up my heart. It got me out of the dark. It rescued me so silently, secretly. Es precioso esto, me encantan las tradiciones y no conocía esto y sois estupendos, es estupendo el norte. Pues me pareció muy entrañable, muy afectiva, muy acogedora, me sentí francamente bien, aunque yo soy un tanto agnóstico, pero eso no quiere decir que no me guste ver todos estos ambientes. Me pareció entrañable y muy bonito, y la gente muy entregada a esa procesión. The angels sing for me today. It's a brand new start. It makes me wanna pray. It opened up my eyes. Os turistas que nos visitan ven a devoción que a xente mariñeira ten hacia a Virxe do Carmen. Entón, cada vez máis son os turistas que acuden ás diferentes vilas mariñeiras para acompañar a todo o sector nesta devoción á Virxe. Na illa é un pueblo moi especial, prácticamente todo o mundo vive do mar e, polo tanto, é unha das procesións máis numerosas, non? Bueno, hoxe saemos de aí do Porto do Xufre
chegamos hasta aquí a boia esta do Sinal do Maño e vamos hacia o Porto do Campo. E ao chegar aí a boia facemos as ofrendas forais, como todos os anos, e depois che digo, dirección ao Porto do Campo. Esta procesión, aparte de ser multitudinaria, ten moita devoción, entón é unha procesión bastante larga. Recórdame a meu pai que era moi fanático desta procesión, sempre salía co barco, entonces acórdache, el xa falleceu, emocioname cando vexo o barco del por aí, el xa non está, entonces venche todo eso á cabeza e emocioneime. Virxe do Mar, Virxe do Carmen, protectora de todos os mariñeiros e que congrega a centos e centos de persoas aquí, na Illa da Arousa. Pois moitísimas grazas ao noso compañeiro David por achegarnos esta bonita e tradicional reportaxe desa festa do Carmen na Illa da Arousa. E nos abrimos neste verán o noso tempo de entrevistas, facémolo aquí ao ladiño, en riba da Praia da Panadeira, no Concello de Sanxenxo, e falamos tamén dun día con moita tradición na nosa terra, como é o 25 de xullo, o Día de Galicia, Día do Apóstolo, e para isto xa estamos na compañía dun grande coñecido nesta festividade e tamén especialmente no camiño que nos toca de preto, no Camiño Portugués. Tino Olores, presidente da Asociación Cultural Amigos do Camiño Portugués. Moi boa tarde. Hola, boa tarde. Bueno, antes de nada imos a falar dese 25 de xullo, pero imos a falar desta zona tamén moi coñecida por vostede, creo, non? Sí, se fai algún tempo que sí que aquí esta Praia da Panadeira foi a miña casa, va? Alá na década dos 80, pois aquí estuve eu, bueno, este hotel que temos aquí abaixo, non? Eso foi meu, aquí empezaba, foi o que eu formei, e incluso cando viña esos xardíns que hai aí perto da praia, pois aí estuve, fai eso, pois 30 anos, aí traballando, pero bueno, traballei e disfrutei. Así que vos recordos, lle trae este recuncho de Sanxenxo, non? Imagino. Sí. Bueno, falamos desa festividade, dese Día Grande de Galicia. Como vive vostede cada 25 de xullo? Bueno, pois isto habitualmente na Catedral de Santiago, que vamos a misa do Apóstolo. Este ano, como a Catedral está en obras, a misa vaise facer en San Martín Pinario. Entonces, bueno, pues tamén vai ser un acontecimiento diferente, non? Porque eu sempre fun a Catedral de Santiago a celebrar o Día do Apóstolo e este vai ser un fito tamén sí, algo diferente, non? Diferente. Teño ganas de ver como resulta. Bueno, falamos desta festividade, cal é a importancia do 25 de xullo para a nosa terra? Cal cree vostede que é esa importancia e relevancia? Bueno, primeiro porque é o noso patrón, non? É dicir, que é o patrón de España tamén. E despois sei porque é o Día de Galicia, é o Día da Patria Galega, é o Día dos Galegos, non? Sigue sendo ademais festa, non? Antes era festa en toda España, agora é só festa en Galicia, pero porque justamente é o noso día. E despois todo lo ven da man de Santiago, do Apóstolo Santiago, da Catedral e de todo o que lle dou a Catedral e está dando a Catedral e o Apóstolo Santiago a Galicia e aos galegos, que creo que é moito. Falamos do camiño que lle toca de preto, dese camiño portugués. Cando comeza vostede esta andaina, non crea esta asociación e dice, imos a potenciar o camiño portugués, como mellor é menos coñecido, pero non por iso menos bonito, non? Eso es. Era menos coñecido, pero non por iso máis histórico ni máis antigo. É dicir, de feito, o camiño portugués para min é máis histórico que o camiño francés, porque eu acostumo a decir que o camiño portugués é o camiño de Santiago, e o camiño francés é o camiño para Santiago. É unha cuestión bastante importante porque no século I, e ademais en Pontevedra hai unha tradición que o apóstolo pasou por
pola Santiña, e todos os anos, na víspera de 25, o sea, o día 24 de xullo, vaise a unha casa ali a Santiña a buscar as uvas e o millo, que é un acio de uvas, é unha espiga de millo, para ao día seguinte o apóstolo procesionar polo barrio de Burgo con esa espiga e ese millo. Esos son os primeiros frutos do ano, que son unha tradición que fala do paso do apóstolo Santiago por aquí. Por tanto, é un camiño de Santiago, porque por el primeiro pasou de Vigo, e despois a partir de Padrón, e pola zona de Mar da Arousa, todo que eu chamo Mar de Santiago, que é por onde subeu despois de morto, o sea, que veu dúas veces, unha de Vigo e outra de morto. Por tanto, é moi importante para todos nós e para o camiño portugués, sin dúbida, non? Por tanto, estamos falando dun camiño que ten 2000 anos de historia. Despois, o camiño francés é o camiño para Santiago, porque foi o camiño que se fixo no século XII para vir os peregrinos de toda Europa a visitar a túmula do apóstolo. Entonces, este camiño que quedou esquecido a partir do século XVIII, pois, bueno, a última referencia é justamente o Padre Sarmiento, e a partir de aí hai un decaimento do camiño portugués, e non é hasta finales do século XX que surde a nosa asociación e empeza un movimento de recuperación do camiño, e estamos agora con este ano que pasaremos dos 90.000 peregrinos sin dúbida polo camiño portugués, que xa non é malo. Por iso ia preguntar agora, como foi evolucionando non ese camiño portugués, medrando pouquiño a pouco, ata chegar a esa cifra, como vi, 90.000, ni máis ni menos. Sí, foi, bueno, nos primeiros anos de 93 ao 99 foi moi difícil, porque a xente primeiro non o coñecía. Claro, cando eu empecé a primeiras flechas amarillas alá por Tui no 93, pois a xente pensaba que estaba a facer unha pista, que está a facer unha pista, por que vai facer unha pista? Non vai a ser que non. E entonces nadie sabía, preguntaba un en Pontevedra, preguntaba por onde estaba o camiño portugués, e non dicía que non sabían, non? O camiño era o camiño francés. E hoxe, calquer persona que son unha das cousas que se fixo boas, non? Todo o mundo sabe que hai un camiño que tamén pasa por Pontevedra e pasa todo polo que é o camiño portugués. E bueno, eso foi un traballo que costou hasta 99, no 99 fixose o albergue de Pontevedra, empezaron a vir xa os primeiros peregrinos, fundamentalmente peregrinos portugueses, e a partir de aí xa foi evolucionando nestes 20 anos que levamos do albergue, e bueno, temos peregrinos pois, de todo o mundo, non? E despois hai que engadir pois, o que é o tramo que vai polo Salnés, que é a variante espiritual, que tamén é outra, que é desde o 2012, que tamén está a levar peregrinos pois, por todo, pola Armenteira e por Ribadumia e por Vilanova e subir pola ruta marítima. Falamos do vindeiro ano santo, 2021, temolo aí a volta da esquina, non? Cando foi o último dicimos, madre mía, o que queda todavía por o vindeiro ano santo, xa estamos aí. Xa estamos aí. Temos todo listo xa para a celebración dese Xacobeo 2021? Sí, polo menos xa se dou o pistoletazo de saída e, bueno, toda a xente está entusiasmada con moitas expectativas, hai moitos proxectos, hai moitas cousas, e sen duda vai a vir moita xente. É dicir, eu calculo que no camiño portugués vamos a rondar os 120.000 peregrinos, por lo tanto, xa é unha cifra importante. Ben é certo que no ano Xacobeo non só son os peregrinos que veñen de fora, non? Dos países de fora. Hai moita xente que ven gañar o xubileo, que son xente pois aquí, de Sanxenxo, ou de Tui, ou de fin, que van a ganar o Xacobeo porque é o xubileo, no ano santo. Son moitos pois, da terra. Pero, bueno, son peregrinos tamén. Entonces esos van a incrementar o número e iso é o único medo que lle teño é que non sexamos capaces de dar unha acollida, non? Unha boa acollida, non, a todos esos unha boa resposta, non? É dicir, que ese é o medo, non? Vamos a poñer todo, pero claro, a veces se chegan moitos peregrinos, claro, cando se enche a playa, enchese de todo, a playa non dá máis, non? Entonces, a ver que pasa, non? Polo tanto, algunha reivindicación teríamos cando estamos xa entre aspas as portas dese Xacobeo? A reivindicación é que todo o mundo, os galegos, que sobre todo na parte que nos toca a nós, que é o camiño portugués, bueno, que xa o están facendo, pero que o sigan facendo, non? Querendo o camiño e querendolle os peregrinos e tratando ben os peregrinos para que a xente pois se marche desta nosa terra con esa ganas de voltar e con esa ganas de decir que ben nos trataron aquí. Ademais, nós somos hospitalarios por naturaleza
e, por tanto, bueno, pois os peregrinos xa marchan contentos e eu espero que no 2021 sexamos, como xa decía o Códice Calistino, bons mesoneros, non? É dicir, non acollamos ben, non tememos os peregrinos, non enganemos, axudemos, que xa se fai, digamos a todos bo camiño, que toda a xente marche como está marchando, e que se todos poñemos un pouquiño de nós neste proxecto común que é o Xacobeo o Ano Santo, non? 2021 creo que vamos a ir para diante, non? Creo que é un proxecto de todos, non? O camiño está por encima dos colores políticos e creo que dos galegos todos, non? É un ben que temos aquí que moita xente quixera telo, pero que, bueno, tocounos a nós, algo nos tiña que tocar, non? Cales son as características, así, de xeito resumido, non? Un minutiño a ver se podemos, que tería o camiño portugués, non? Cales... Bueno, o primeiro que ten o camiño portugués, aparte xa de que o paisaxe, que podía ser pois, máis ou menos como o camiño francés, porque ao fin e ao cabo estamos na mesma terra, pero hai unha diferencia importante no camiño portugués que fai que veñan máis peregrinos de todo o mundo, e é o feito da comunicación. É dicir, o aeroporto de Porto está comunicado con todo o mundo. Entonces, claro, para, por exemplo, os peregrinos que son alén do mar, é dicir, peregrinos que veñen do Canadá, de Alaska, de Brasil, pois de Australia, ou de Surcorea, ou de Xapón, claro, chegan ao aeroporto de Oporto, baixan do avión e póñense a caminar, é dicir, non teñen problema ningún. Entonces, iso é unha ferramenta que nós temos que é moi importante para o camiño portugués e que fai que veñan moitos peregrinos, non? Porque, claro, iso facilita moito. Despois, claro, despois está tamén todo o patrimonio cultural e despois todo o patrimonio natural e o paisaxe e a boa gastronomía, que tamén a temos, tanto na parte de norte de Portugal como en Galicia. Para min, desde o Porto, sempre o digo moito en Portugal, non? Que lles digo que o meu país de nacemento é de Porto para cima, non? É dicir, que desde o Porto para hasta Finisterre todos somos a mesma cousa, non? Entonces, bueno, pois eso fai que teñamos unha eurorrexión moi importante e eso, con respecto ao resto do mundo, fai que veñan moitos peregrinos e que sexa bo para todos, non? Pois con esa boa nova nos quedamos. Tino Lores, moitísimas grazas por estar connosco. Antes de despedir, que imos a brindar o noso viño de referencia con Martín Codas. Imos a continuar de festa aquí neste verán. Imos a chegarnos ata a festa da historia na Pobra do Grollón. Ata ali xa chegou a nosa compañeira de Canal Ribeira Sacra, Lorena Gallardo. Quedamos coa súa reportaxe e agora sí, brindamos con Tino Lores polo camiño de Santiago Portugués. Polo camiño. E polo 2021. E polo 2021. Ola, moi boas amigas e amigos do Verán Verán. Aquí estamos un ano máis dende a canle Ribeira Sacra, herdeira do proxecto de Televinte, chantada e a carón de vos e das televisións locais como cada verán. A punto nos colledes agora mesmo de saír cara a Pobra do Grollón, onde asistiremos a unha festa da historia, a Feira Medieval Guímara. Veredes. Viaxamos sen mapas a un punto de encontro que o destino tiña nun libro escrito no lombo. Estamos na Pobra do Grollón, no campo da feira, celebrando realmente o orgullo de pertencer a un pobo que se enfrontou a un gran poder como eran os condes de Lemos na Idade Media. A raíz desa confrontación cos condes de Lemos, os de Monforte chamanlle os da Pobra Guímaros, que quere dicir pois túzaro, rebelde. Eu creo que esta festa pretende seguir limpando o nome dos guímaros e, sobre todo, ensinarlle aos máis pequenos o cachiño de historia que representa a Revolución Guímara. Hai unha xeración que non se sentía moi cómoda con este alcume porque o consideraban un insulto. Pero a partir de conocer a historia, de por que os de Lemos chamaban guímaros os da Pobra, empezamos a sentirnos orgullosos de ser rebeldes.
cando ti formas parte e ti sintes parte importante da historia do teu povo, eso realmente é o que che enorgullece e o que che dá forzas para seguir. É fundamental reivindicar estas pequenas historias das xentes humildes realmente para saber de onde vimos, por suposto. Creo que é imprescindible saber de onde vimos para saber onde vamos. Entón, dende o Concello estamos intentando apoiar todo tipo de iniciativas que teñan que ver coa cultura, coa nosa tradición, coa nosa historia, e poñer en valor todos estes feitos que nos levan ao pasado e nos contan un pouquiño máis de como somos. Así comezaron as crónicas, así as verbas fluíron. Pois con esa posta en valor da nosa historia que damos, moitísimas grazas aos nosos compañeiros de Canal Ribeira Sacra por esta reportaxe e moita sorte nesta nova andaina. Nos, aquí moi ben situados, ao lado da Praia da Panadeira, imos a tomar co seu permiso uns minutiños de descanso e axiña estamos de volta, pero antes chegou o momento de presentarlles a nosa artista da semana. Ela é Arantxa Pérez e con ela estivo o noso compañeiro David Valverde. Que tal, Silvana? Moi boas. Xa estamos no Parque da Praia da Panadeira, que é o set musical deste ano do Verán Verán, e atópome xa con Arantxa Pérez. Que tal, Arantxa? Moi boas. Moi boas tardes. Teño entendido que ti xa comezaches na música dende ben pequena, dende os 15 anos, pero aos 19 metecheste no mundo do verbeneo, non? Sí, así é, bueno, un quere desarrollar o que é a profesión, atopei esa maneira, non, nas verbenas, a verdade é que estiven 10 anos aí, pasaron moi rápido, pero sí. Ti és de Catoira, fixeches varios videoclips na túa terra, tamén utilizaches o porteiro do Celta, o gato de Catoira, non? Sergio Álvarez. Que ten un pouco, cal é a túa conexión ca túa terra, con Catoira? Bueno, conexión toda, desde que, bueno, é a miña terra natal, aí nacín, crieime, e ademais, bueno, temos un sentimento, como sabedes ali, o sentimento vikingo tira moito, e si teño especial agarimo con todo o que significa o pobo e a tradición do mesmo. Bueno, coa xente, igualmente, como ben dixe Sergio Álvarez, que estuvo nun videoclip meu, pois criámonos xuntos prácticamente, e daí sai unha canteira importante de músicos, futbolistas. E un pouco, ti empezaches nas redes sociais, non? Pondo algunha canción, tiveches moitas visualizacións. En que momento ti te dieches conta de decir, bueno, pois isto vai en serio, isto vai cara adiante, vou dedicar profesionalmente á música? Bueno, eu xa me dedicaba, como dicíamos ao principio, coa verbena. Logo chega ese punto en que necesitas atopar outra maneira de facer música, de expresar. Foi cando empecé a iniciar coa guitarra, e aí sí foi cando a xente descubrime nesa faceta e tiña moita aceptación. Xa no YouTube, pois facía o que son covers, versións de cancións, e aí tiña moi bo público, pois o que é Latinoamérica, e despois aceptaron moi ben este traballo en solitario xa como solista. E xa para ir rematando, na túa páxina de Facebook falas de que un pouco a música sálvache. Que queres decir con isto? Bueno, eu sempre digo que é a miña maneira máis coherente de existir, é o que me dá todo a motivación da miña vida, e iso, todo o que fago, todo o que traballo é para isto, e por eso, bueno, o disco este novo, que sai en setembro, do que imos a facer agora algunhas cancións, uns adiantos, chámase A Salvo, precisamente por esta maneira de vida. Ten un dobre sentido. Sí. Bueno, pois deixámoslle ca actuación de Arantxa Pérez, a catoirense, de Una vez. No te he dicho cuánto he pensado en ti. No me creas porque es tan cierto que he intentado fracasar en este intento de llamarte, preguntarte si aún me quieres. No me acuerdo
paso sin más. Aún conservo nuestras ganas por el salón. Llevo puestos todos esos besos que tú me robaste aquel día en que nos desvestimos. Y tú me arropaste aquel día en que nos quisimos. ¿Cómo he de entender que ahora ya no hay más que hacer? Si te has ido para no volver, yo iré, te buscaré y te amaré como antes no supe hacer. Solo te pido por siempre y última vez, volver, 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 volver de una vez. ¿No te acuerdas que te esperaba escondida? Qué alegría la de encontrarte entre las risas. Qué ironía, ahora te busco en cada vida. Y como tú no hay más que me haga entender las heridas que tú me curaste aquel día en que nos quisimos. ¿Cómo he de entender que ahora ya no hay más que hacer? Si te has ido para no volver, yo iré, te buscaré y te amaré